As florarías apuran os últimos días para coller encargas para o Día de Todos os Santos. A rosa e o crisantemo son dúas das opcións máis demandadas pola xente. O vindeiro 1 de novembro celébrase en todo o territorio nacional o Día de Todos os Santos. As flores e os centros toman o protagonismo, polo que o traballo nas florarías incrementase de forma notable, polo que é unha época complicado, sempre é complicado. Santo sempre é unha fecha moi complicada, ben moito. E aparte deso, piden traballos bastante especiales para ese día. No seu caso, só recolle encargos de clientela de todo o ano, e tanto son para pedir flores como para a elaboración de centros, e no referente aos orzamentos... De todo, temos de todo. Temos desde 30 hasta, bueno, hai xente que gasta 30 euros e hai xente que gasta 200. Neste caso, o abano de posibilidades para os centros é moi ampla, aínda que nesta época do ano hai flores que teñen máis demanda. Hai de todo. As flores que máis se traballa é o que é o crisantemo, o de toda a vida, e a rosa. Son as dúas flores que máis se traballan. O crisantemo por duración e a rosa porque é o que máis gusta. E no referente aos prezos con respecto ao ano pasado, Menos anda, e hai cousiñas que veñen un pouquiño máis caras e outras que manteñen o precio. Pois a rosa a unidade anda entre 2 e 2,50. nos días previos hai un gran volume de traballo nas florarías e no seu caso opta por ampliar o persoal. O que queira vir collemos a todo o mundo. Non temos problema ningún. Tens que preparar o local, vaciar, coller outro local. Tes máis traballo. Ata a floristería Martela ven xente de toda a comarca a mercar as flores para o Día de Defuntos ou encargar os seus centros, e sinala que nos últimos tempos a demanda nesta época estáse a manter. Que pasa? Hai xente que antes gastaba 60 euros, agora gasta 40. O sea, algo baixou. Aí algo baixou. O tema da crisis tamén, o tema non está moi bollante, a economía, e aí sí que notas un pouco baixo. Non en todos, pero hai xente que sí. A xente máis previsora xa ten pechadas as súas encargas, xa que a mirande parte das florarías da comarca pechan o cupo polo alto volume de traballo que hai nestas semanas previas ao Día de Todos os Santos.